O proxecto de Altri en 2 minutos. Non é unha fábrica de fibras téxtiles, é unha fábrica de celulosa. Ao contrario do que intenta facerche crer o Partido Popular, neste proxecto non hai nada de circular, nin pecha ningún ciclo productivo. Pretenden fabricar celulosa para exportar a outros lugares. O Partido Popular e a empresa pretenden instalar esta fábrica de celulosa no concello de Palas de Rei, concretamente nun espazo natural que estaba previsto catalogar como Rede Natura, unha protección que o Partido Popular freou no ano 2011. Ocupará 360 hectáreas, 3 veces a fábrica de Ence en Pontevedra. Consumiría 535 litros de auga por segundo. Altri pretende verter de novo no río Ulla por volta do 80% da auga que necesita para producir e logo de todo un proceso químico. Isto tería unha enorme consecuencia directa na calidade da auga, na contaminación da auga do río Ulla, que desemboca na ría de Arousa. Na Arousa, miles de familias viven da pesca e do marisqueo, viven directamente da calidade da auga. Ademais de poñer en risco todos os postos de traballo vinculados á ría da Arousa, este proxecto tamén afectaría explotacións agrogandeiras que se atopan nestes concellos de Palas de Rei, de Melide, de Santiso, da Agolada, un espazo que se insire dentro da denominación de orixe protexida Queixo-Arzúa Ulloa. Pretenden instalar no corazón de Galiza unha auténtica bomba ambiental. Desde o BNG opoñémonos a un proxecto destas características e lanzamos unha campaña para presentar alegacións e sumarnos a toda esa veciñanza que xa se está mobilizando na defensa do territorio, na defensa do río Ulla e da ría de Arousa. Pero ademais imos lanzar unha campaña de información pública coas nosas alternativas, porque hai alternativa a este modelo de rapiña, de espolio dos nosos recursos naturais. Estamos seguras de que imos parar esta bomba ambiental que o Partido Popular e Altri queren instalar no corazón de Galiza e que o imos facer conxuntamente as galegas e os galegos.